As 25 vivendas de promoción pública vanse construir neste terreo en Noalla. Están nun dos extremos dunha parcela onde se está a levar a cabo un desenvolvemento urbanístico privado de vivendas de luxo. Esta mañá o alcalde achegábase ao lugar para ensinarlle o espazo á conselleira de vivenda. O que queremos facer hoxe é ofrecerlle á consellería, querida conselleira, un solo aquí para que poida facer esas 25 vivendas que sean todas públicas e pedirche que eso, a decisión é vosa, nós estaríamos dispostos a cedela. O alcalde salientou que malia que aquí se poden facer 11 vivendas libres e outras 14 de promoción pública, a súa aposta pasa porque a Xunta asuma a construción de 25 vivendas públicas. Estudiamos a viabilidade urbanística dende a Xunta de Galicia e, por suposto, imos a aceptar esta cesión, como non pode ser de outro modo, imos a aceptar esta construción de 25 vivendas de promoción pública, todas elas vivendas de promoción pública. Dende hoxe mesmo nos podemos a traballar para conseguir ese reto que temos. A cesión da parcela terá que ser aprobada agora no pleno do Concello. O obxectivo da Xunta é licitar a construción das vivendas no ano 2026. Logo xa iniciaremos os trámites para a licitación do proxecto de redacción para estas 25 vivendas públicas para intentar estar xa licitando a construción destas vivendas no vindeiro ano 26. A parcela ocupa un espazo de case 2.700 metros cadrados nunha superficie total de máis de 70.000. No resto desta área xa se está a levar a cabo a construción de vivendas privadas. Neste caso, salienta o alcalde, aquí se podían facer 320. No 2017, o goberno local suspendeu as licenzas, rebaixándoas logo a 160 vivendas.